do 442-2025, Conta Xeral 2024. Bueno, este é un pleno un pouco... Bueno, hai que aprobar, mandan a aprobar a conta xeral. A conta xeral non é máis que, bueno, o que se gastou e o que se gastou e toda a documentación. É un pouco un trámite que mandan por Consello de Contas. Entonces, vou a ler o que se aproba. Prestar aprobación á conta xeral do Concello de Cervantes correspondiente ao exercicio 2024 na forma que foi presentada. Segundo, rendir a conta xeral así aprobada toda a documentación que a integra. A fiscalización do Tribunal de Contas, o órgano de control externo da Comunidade Autónoma, Consello de Contas de Galicia, para a súa fiscalización externa tal e como establece no artículo 212.5 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locales, aprobado por o Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo. Bueno, as contas están feitas, como se gastou, e todo iso para mandar ao Tribunal de Contas, non ten moito debate, digo. E aprobamos a Conta Xeral. A ver, nós a conta que estuvamos revisando os informes de desempenho e intervención, evidentemente son favorables, o que non estamos de acordo é como se gastou ese dinheiro, no que se invertiu. Nós decidimos absternos nas contas, vale? Vale, sobre todo como ser os presupuestos. Sí, no, pero quería aclarar eso simplemente. Pois, sí, votación, nos sostenes. Abstención. Abstención, nos a favores. Vale. Non hai nada máis. Actividades Non programadas. existe. É finalizado. Non hai. Non. No, es no. Os festivos é da Junta de Gobierno. Aprobóse definitivamente o 20 de marzo e o martes de Carnaval, a 17 de febreiro, para que... O 20 de maio, perdón, non sei se o 20 de maio, que é o Remedios, e o 17 de febreiro, que é martes de Carnaval. Sí. 20 de mayo y... E o 17 de febreiro, que é o martes de Carnaval,